A Xunta felicita o alumnado do curso académico de Policía Local que se está formando na Academia Galega de Seguridade Pública. Esta mañá, os homens e mulleres que se están formando nas instalacións da Academia Galega de Seguridade Pública recibiron ao presidente galego Alfonso Rueda. Este, é xunto co conselleiro de Presidencia, Justiza e Deportes, Diego Calvo e o director xeral de Emerxencias e Interior, Santiago Villanueva, deron a benvida aos futuros policías locais na estrada. Durante a cerimonia, Rueda destacou o compromiso e a dedicación deste corpo de seguridade. Cando hai que chegar, cando realmente agradeces e te das conta do importante que ter forzos e corpos de seguridade en medios de emergencia ben preparados, ben equipados, seguiremos facendo un esforzo importante en iso, sobre todo os concellos de menor capacidade económica, dotación de vehículos, e fixo ao longo destes anos un esforzo importante, pero sobre todo estes últimos anos outra vez volvimos, había unha reclamación para asudar con esa nova fórmula de leasing a renovar flotas de en vehículos de policía local, a formación, os medios, eh, os auxiliares de policía local, importantes tamén para reforzarlos, sobre todo en determinados concellos e nas épocas, sobre todo, do En, fin, en todo iso, eh, creo que se fixo moito. Son perfectamente conscientes de que queda todavía moito por facer, por lo tanto, faremos os xuntos. A digo, estamos en gran parte, casi todos os veciños que vivimos a un concello de Galicia, nas más da policía local, por lo tanto, eu estou convencido, me quedo moi tranquilo, que estamos nas millores más. Moi A Academia Galega de Seguridade Pública leva 30 anos formando policías locais. Dendo 1993 pasaron polas súas instalacións máis de 1.800 asentes e promocionaron preto de 550.